bueno. Referente á celebración da festa da Virxen dos Dolores, que se celebrou o sábado 20 de setembro e domingo 21 de setembro de 2025, que se celebrou en Campañón, Pontevedra. Pois, referente a esta festa que se celebrou, a Virxen dos Dolores, teño boas e malas noticias. A boa, unha das noticias boas que teño, moitísimas gracias á Orquesta Majos, que actuou o sábado 20 de setembro en Campañón, na Festa dos Dolores. Enhorabuena tanto os cantantes, as cantantes, os dos instrumentos, os técnicos de imagen, sonido e montaje, a todo o personal en general que traballa en Orquesta Majos. Moitísimas grazas pola gran festa e gran animación que puxestes na Festa dos Dolores en Campañón. Moitísimas grazas pola gran festa e animación que puxestes en Campañón. Me refiero tanto aos cantantes como trompetistas, técnicos de imagen, sonido e montaje, a todos en general que traballan nesa orquesta. Moitísimas gracias e enhorabuena pola festa que fixestes. Ojalá poidamos volvernos a ver outro ano en Campañón. Ojalá. Pero aproveito neste vídeo que se hai algunha comisión de festas de outro pueblo, de donde sea, que teña pensado, que estea buscando para contratar unha orquesta, que se contrata a Orquesta Majos, van quedar moi contentos coas actuacións e gran animación que pon esta orquesta. Se queredes saber cal é a miña puntuación para a Orquesta Majos, a miña puntuación é 10. E incluso, mirade que sorpresa tuven, que todos os que traballan na Orquesta Majos son super fans meus, das miñas redes sociales, super fans meus, porque según información que teño, se non estou equivocado, información que teño, que unha das cantantes desa orquesta é de Poio. Manda huevos. Vale. Unha das malas noticias que teño é referente ao grupo Pentágono, que actuou tamén o sábado 20 en Campañón. Grupo Pentágono, que vos pasou en Campañón? Porque se vos digo a verdad, fixestes un desastre. Principalmente en calidade de sonido. Aquilo extorsionaba que era unha puta vergüenza. Non sei que pode pasar, pero eu me pregunto, non tendes uns técnicos de montaje de sonido que vos controlan os problemas? Que foi o que pasou? Entonces, aquilo foi un desastre. Pentágono, un auténtico desastre. Eu sinto moito dicirvos, pero tanto polos vecinos e vecinas de Campañón, probablemente levedes reseñas negativas. Sinto dicilo, Pentágono, sinto dicilo. Referente
o día da celebración do domingo 21 de setembro, que actuou en Campañón o trío Azabache. Moitísimas gracias, trío Azabache, pola gran animación e festón que meteste no pueblo. Ojalá poidades volver outro ano a Campañón, porque todos os que estábamos no campo da festa non pasamos de maravilla, pasámoslo de puta madre, con 2 cojones. Pois a ver se podemos volvernos a ver outro ano por Campañón. E tamén, o que dixo antes, se hai algunha que outra comisión de outro pueblo de donde sea que teña pensado contratar o trío Azabache, non van quedar desesperados, van quedar contentos.